Ola a todos e todas e sexan benvidos a este pequeno e breve book trailer sobre o libro Amor de Arthur, no cal falarei un pouco do autor do libro, a súa temática, do que trata e darei unha pequena valoración e uns tips para poder lelo mellor. Cabe recalcar o Xosé Luís Méndez Ferrín como autor do libro, un dos autores máis importantes da nosa narrativa, e pois bueno, que grazas a él temos unha gran produción de libros, axudou moito na nosa narrativa, etc. Por tanto, sempre hai que homenaxear este tipo de persoas. Cabe recalcar tamén que Amor de Arthur, o propio título do libro, só se referirá a unha historia destes, entonces non vaiades lelo pensando que só vamos falar do Cabaleiro Arthur e deste ciclo en xeral. Non, senón que vaise falar de moitísimas historias que en total van ser unhas 5 de diversos temas, etc. Estas poden abordar a preciosidade das nosas terras, é dicir, vanse contando sempre desde perspectivas dentro de Galicia, vanse falar moito das nosas terras, da preciosidade destas, da beleza destas, etc. Por lo tanto, cabe recalcar que é moi interesante ler solo para coñecer isto xa. O libro, sobre todo, levará-nos a antigüedade, a reinos antigos, etc. Unha constitución de Galicia moito máis antiga, na que non recoñeceremos moitas épocas, etc. Pero que son moi interesantes e traenos información nunca antes vista. A maioría de historias e relatos trata sobre cabaleiros, etc. E sobre todo, tamén podemos encontrar unha que, ademais extensas e das máis interesantes, que tratará sobre a batalla de dous reinos. Esta recomendo fielmente, e a última delas, e a verdade é que a que máis me gustou é a máis interesante e divertida. Tamén se nos falará de escritores, sobre poesía antiga, da súa vida, etc. Que, aínda que sea un pouco máis tedioso, tamén é interesante, porque ponos en perspectiva dun escritor antigo, de como se vivía nesa época, de como reflexa na súa poesía, etc. Aínda que tampouco quero dicir moito máis para non fastidiarvos o libro. Finalmente, tamén se nos falará de certas situacións en cidades pois un pouco antigas, etc., en reinos antigos e demais, pero non se chega a especificar, aínda que son historias que non hai que consideralas igual, son iguais de interesantes e poden lerse de mesma maneira.